Bo día, un saúdo especial a todos os que nos estades seguindo pola canal de YouTube e tamén as que nos estades escoitando por Radio Filispín. Hoxe estamos con o noso invitado, con Xulio Fernández, da plataforma Ulloa Viva, unha plataforma veciñal que se está opoñendo ao que é unha bomba de reloxería no corazón de Galiza. Bo día e grazas por estar aquí con nós. E preguntaríache directamente de onde xorde pois esta bomba que nos queren poñer no corazón do país, de onde xorde o proxecto de Altri. Pois o proxecto de Altri xorde do interese industrial dunha empresa de capital estranxeiro que se asocia con unha empresa de portas xiratorias de aquí, de galega, é dicir, entre Altri, unha empresa portuguesa, e Grinalia, coñecida empresa por ter entre os seus directivos a unha exconselleira de Medio Ambiente da Xunta de Galiza, e entre elas constitúen unha empresa cun capital social mínimo e sin historia, nin coñecemento de traballadores, nin proxectos coñecidos, que se chama Green Fiber. Pois xorde da necesidade de montar unha nova pasteira, unha nova celulosa, no centro, no interior do noso país, cunha necesidade inmensa por devorar eucalipto e auga, e é un monstro tan grande que vai a devorar todos os elementos. Vai a ocupar 366 hectáreas do noso terreo, nunha zona medioambientalmente única. Se acaso explicoche despois as características que ten esa zona para ser tan especial, única, nunha zona, nun entorno dunhas comarcas puramente gandeiras que ainda manteñen moito da gandeiría tradicional galega, non masificada nin intensiva, boa parte, aínda que é un reto difícil soportar e aguantar ese avance, pero ali na Ulloa e nas comarcas lindeiras aínda o mantemos, ven a estragarnos, é dicir, ven a ocupar a terra, ven a competir coas nosas terras con esas plantacións de eucaliptos, a estragarnos aínda máis a auga e ven a consumir a auga que non temos e a estragar o aire, por se alguén pensaba que se iba a librar, pois o vento vai a ciscar todo ata límites inimaginables e vai a chegar a moitos quilómetros que se poidan sentir alleos a esta fábrica, e o mesmo coa auga que chegará a moitos quilómetros ata a Ría da Arousa e afectar pois a moitos recursos económicos, naturais, bueno. E para aqueles que nos estén escoitando e quizáis non estén tan familiarizados con esta problemática, que é difícil porque a loita que se está dando contra ela é ampla en todo o país, non falamos de unha empresa que se este ampliando, que teña implicación algunha no territorio, nin unha empresa que teña certa vinculación co terreo onde se quere establecer. Falamos dun macroproxecto que se intenta poñer sobre o terreo, digamos, dunha forma artificial, artificiosa totalmente. Sí, a ver, a Altri non a coñecíamos no país, salvo nalgúns medios máis sectoriais do eucalipto por comprar madeira aquí, pero ter non tiña ningunha outra empresa nin vínculo co país, lóxicamente. Necesita asociarse cunha empresa de aquí para poder optar a fondos europeos, que ese é outra, é dicir, vai optar a 250 millóns de euros, que é un 25% do capital que vai a precisar. E entón, nunha pirueta triple salto mortal, venden o greenwashing, que é un lavado verde da imaxe que fan agora moitas industrias contaminantes para dicir que, pois o noso vai ser economía circular, todo moi cíclico, non imos a contaminar e, ademais, pois necesitamos fondos do PERTE de descarbonización para a nosa actividade. Entón, todo ao contrario, porque eles mesmos en comentarios a medios e tal, pois recoñecen
que sí que vai haber emisións de CO2, por tanto non vai haber tal descarbonización, e, bueno, e algúns detalliños que se lles van escapando, e a inmensa maioría a imensísima maioría dos argumentos que utilizamos para loitar contra a Altri son todos sacados de documentación deles, de información do propio estudo de impacto ambiental que presentan para a súa aprobación e que estamos pendentes de saber o resultado, o cal, pois, bueno, non tiña vinculación ninguna co país, é un proxecto monstruoso que comeza aí, nunha finca que estivo décadas adicada a un uso gandeiro. Curiosamente, o último uso, bueno, agora estaba como un coto privado de caza, pero o último uso gandeiro que tivo era, curioso, produción de leite en ecolóxico. Non pola filosofía do patrón que a tiña, que el máis ben buscaba sacar beneficio das cousas que tocara. Todo o mundo pretendemos sacar beneficio, pero, bueno, era de unha maneira tal. E, sin embargo, pois cambia, muda a filosofía que hai agora, é dicir, ocupar moito espazo de terreo, ser máis destructiva e, ademais, bueno, pois iso, nunha zona, pois, con presenza de plantas únicas en todo o mundo, é dicir, por entrar un poquinho en materia, é dicir, o chan que donde se vai implantar esa industria é un tipo de solos únicos nos cais en todo o mundo solamente representa o 1%, e as especies que nacen vencelladas a ese tipo de solos, a ese tipo de minerais, que é a serpentinita, pois son únicos no mundo, lóxicamente, e son especies pois vulnerables e especies en risco que deberían estar protegidas ao máximo nivel a nivel europeo, nunha zona colindante con Rede Natura, que ademais en 2008 e en 2011 foi proposta de ampliación ante a exigencia da Unión Europea de ampliar a Rede Natura. A Xunta propuxo a posibilidade de ampliar esa zona, iso quedou nun caixón e nunca se chegou a ampliar, e agora, curiosamente, aparece un proxecto industrial destas características que, bueno, é dicir, lóxicamente, se era unha zona candidata a ampliar a Rede Natura, algún valor medioambiental tería, e sin embargo, pois para eles é compatible con poñer este monstro que vai a devorar e destruir toda esa riqueza. Non sei se podes profundizar un pouco máis da contorna da que estamos a falar. Estás describindo ben que é unha contorna única con un valor ecolóxico pois moi salientável. Non entra moi ben na cabeza saber como se pode elixir ese sitio para instalar un proxecto deste tipo. Non sei se nos podes describir un poquinho cales serían os maiores impactos medioambientais de levarse a cabo este proxecto. Mira, finalmente. En cifras, a auga, digamos que pola finca pasa un río, chama regato, un río, chamase o Río Seco, que ten unha lagoa artificial que creou o propietario, os herdeiros, bueno, o pai dos herdeiros de agora, dos propietarios de agora, para uso gandeiro, pois creou esa lagoa, na cal, bueno, pois hai especies animais que neste momento están poboando. Moi cerquiña dali pasa o río Ulla, e relativamente cerca está o río Pambre, e un pouquinho máis lonxe está o río Furelos. Digamos que eses ríos non son capaces de abastecer de auga suficiente sin esgotar, digamos, o caudal nesta época, por exemplo, do ano, no que hai menos recurso, e van a un relativamente cercano encoro de Porto de Mouros, do cal, pois, como un tanque que se enche no inverno, pois valeirarano ao longo de todo o ano, pero digamos que lle sería suficiente no verán, según eles, para sacar 46 millóns de litros de auga diarios. Eles din que non van a consumir auga, pero, sin embargo, volve auga, despois de todo o proceso industrial, 30 millóns de litros diarios. Iso é unha bestialidade. É dicir, iso é un consumo de auga pois equiparable ao de toda a provincia de Lugo. Entón, bueno, pois aí xa vemos.
pero aínda así 46 menos 30 danos unha cifra que eles din que non a consumen e están cansados de dicir que non, que realmente os números van a ser moito menores, pero é que nós como nos imos a fiar se eles no proxecto e na solicitude de captación de augas as cifras e os números que manexan son eses. Por tanto, bueno, pois dicir, nós temos que cinguirnos ao que está nos papéis, o resto pois levará o vento. O encoro de Porto de Mouros neste momento, é dicir, a día de hoxe está verde. Ten presencia de algas, cianobacterias, por mor da eutrofización, por mor de, bueno, a actividade da gandería industrial e a actividade das industrias da contorna, pois están deteriorando o encoro e nun incumprimento por parte da Xunta da Directiva Marco da Auga, pois que obriga a mellorar a calidade das augas, deberían tomarse medidas para resolver esa situación. É dicir, creo que despois do encoro das Cunchas, o encoro con a peor calidade da auga é o encoro de Porto de Mouros, bueno, a Consellería tiña que tomar medidas para iso. E lonxe diso, o que fan é pois, propoñer montar unha industria que vai a verter 30 millóns de litros de auga e que se vai verter aí? Pois van a verter elementos químicos e sustancias derivadas do proceso industrial e materia orgánica, partículas que van a empeorar a situación. E, ademais, vaise verter, non se vai a verter no punto de captación que é na auga parada, digamos, no encoro, senón que se vai a verter augas arriba, nun tramo de río liberado do encoro, co cal collen un tramo de río, digamos, non contaminado, ou polo menos con menos contaminación, que disfruta a xente para o baño e para os seus usos e que van a verter a auga a 27, eses 30 millóns de litros diarios van a sair a unha temperatura de 27 grados de temperatura. E eles din que non vai a facer mal, que non vai a incrementar en máis de 3 grados a temperatura da auga, é dicir, bueno, depende como veña e depende o caudal que leve e así é todo esa cantidade como vai impactar, é algo que nos preocupa como vai impactar pois na proliferación de máis algas e máis cianobacterias nese encoro. Decíasme como é a contorna, é dicir, dende o punto de vista medioambiental, pois iso é un hábitat raro, é dicir, non é un hábitat idílico de carballeiras frondosas ali na finca, de carballeiras frondosas e o que podemos entender por un tal, é unha zona rara, é unha zona única, como decir, un deserto cunha riqueza medioambiental brutal e de especies, porque é único, é dicir, ligado a esas serpentinitas, a eses minerais, pois iso, aparecen especies que foron evolucionando, que quedaron aí illadas e que é único en moitas especies en Europa e incluso a nivel mundial representa, pois iso que dicía, un 1%. Pero ademais na contorna, as comarcas da contorna sí que son unhas comarcas amables para vivir, é dicir, a xente decide facer a súa vida con tranquilidade nun entorno pois lonxe de contaminación, de ruídos, entornos de bosques autóctonos con pois iso, unha forte presenza da gandeiría baseada en pastoreo, ligada ao sector servizos. Melide, por exemplo, é un concello moi vencellado ao sector servizos, a Golada, Palas de Rei e Antas de Ulla, por exemplo, son concellos máis rurais con unha forte presenza de agricultura e gandería, con moitos proxectos de agricultura ecolóxica, é dicir, hai na contorna alrededor ou máis de 10 proxectos vencelladas á produción ecolóxica, é dicir, a Xunta de Galicia e o Estado español adquiriu o compromiso un pouquiño exixido pola Unión Europea de acadar de aquí a 2030 o 25% da superficie de produción ecolóxica e cun objetivo posterior do 50%, e estamos moi lonxe diso, e xustamente nunha das zonas con maior presenza de proxectos agroecolóxicos,
pois ímonos a cargar iso, porque moitos proxectos ecolóxicos non serán compatibles coas emisións que haxa desta industria. Pero ademais hai denominacións de orixe, como poida ser a denominación de Arzúa Ulloa, que está estrictamente vencellada ao mapa físico, ao mapa, é dicir, a zona, quere dicir, Arzúa ou Ulloa non se pode producir fora da súa extensión xeográfica definida polo regulamento do Consello Regulador. E basease pois, no manexo tradicional do gando en base a pastoreo. Claro, como van a afectar nos forraxes que consuman os animais os depósitos das emisións que vai a botar esta fábrica. Unha fábrica que vai a ter unha chimenea de 75 metros de altura para poder esparexer un pouco máis lonxe as emisións. É dicir, estamos falando de que botarán á atmósfera 8.754 kilogramos de gases contaminantes ao día, gases que son óxidos de nitróxeno, óxidos sulfurosos, que poden provocar incluso choiva ácida, deteriorando cultivos para a xente que viva deles, cultivos aínda hai moita presenza para autoconsumo das hortas que tamén axuda ás economías familiares. É unha comarca que ten uns niveis de paro inferiores á media galega, co cal, cando nos acusan que somos, no propio proxecto se fala, que somos unha comarca deprimida, bueno, deprimido serán outros, é dicir, o que non queremos é un modelo industrial que nos traedes, pero nós decidimos vivir así, decidimos producir así, e ademais todo o tecido económico da comarca vai moi entrelazado porque vencellados a eses proxectos agrogandeiros, hai un entramado de servizos moi ligados e dependentes pero que ao mesmo tempo temos outra pata económica fortísima que é que por boa parte deses camiños e casi parello ao curso do río Ulla vai o Camiño de Santiago, o Camiño francés, que é o principal camiño, o máis famoso e o máis concorrido. É un turismo de natureza, é un turismo rural, de hostalería, de paisaxe, que vai a percibir a presenza da fábrica polos posibles cheiros que haxa, polas emisións e, sobre todo, pola presenza imponente e voluminosa desa fábrica, que a pesar de que eles din que van intentar corrixir eses efectos cunha pantalla vexetal de especies autóctonas, non hai posibilidade de tapar unha chimenea de 75 metros e uns edificios que rondarán os 60 metros de altura en menos de 3 km que dista dende a fábrica ao Camiño de Santiago e ademais canto tempo van a tardar en medrar as especies autóctonas ou pensan que en 5 anos temos un carballo tal. E despois outra, é dicir, estamos falando de 60-75 metros, pois a ver que especies alcanzan iso, como non lles día por considerar o eucalipto especie autóctona e tal. Eso iremos despois. Claro. Que temo que... Estás falando de que realmente é unha contorna única en algúns dos seus puntos con un equilibrio, digamos, complicado ou bastante feble. Eu supoño, é unha dobre pregunta esta, quero supoñer máis que supoño que se fixeron estudos do impacto medioambiental, que a Xunta tomou en serio todos estes procesos, que analizou como pode influir a vertedura de augas a unha temperatura maior ao do caudal normal e como isto pode romper toda a cadea que, tal como estamos dicindo, ten un equilibrio bastante feble. E dito isto, non sei se Altri realmente podría sobrevivir precisamente sen as axudas, sen o apoio directo que a Xunta de Galiza lles está dando, porque temos que recordar que isto non é que chegue unha empresa, poña un capital e decidamos se o quere ou non, senón que, aínda por riba, nós temos que poñer, a través do erario público, gran parte desa inversión inicial que podría estar moito mellor dedicada a toda esta contorna productiva que nos estabas describindo ahora mesmo e que ten unha conexión, un equilibrio moito máis útil para o país co territorio, ca natureza e cos propios veciños. Os fondos que Altri solicita
cómense a partida, digamos, que hai ofertada para, aínda que podría ampliarse e tal, pero nun principio, se a Altri lle concederan todos os fondos que pide, non quedarían cartos para outros proxectos de descarbonización, co cal, pois é un contrasentido se hai proxectos que van a optar a descarbonización que o leve unha soa empresa que nin moito menos consideramos que cumpre os requisitos. Dende a plataforma, iso fixémoslle chegar a Comisión Europea, entón, bueno, de feito, nestes días estábamos traballando documentación para actualizar e facerlles chegar, porque consideramos que como non cumpre os requisitos e eses fondos dependen deles, pois deben ser coñecedores en boa parte non son coñecedores de que esta empresa opta e por tanto, se son incompatibles, pois xa non deberían dárselos. Sin eles Altri vaise implantar? Bueno, pois en todo momento eles dixeron que non. De feito, ata finais do ano pasado mantívonos aí en vilo de se iban vir ou non e dixeron que se daba unha prórroga máis dun ano ata que finalmente en Nadal presentan a captación de augas con prazo de alegacións 45 días hábiles que rematou en plena campaña electoral das eleccións a Xunta, bueno, eleccións ao Parlamento Galego, e pouquiños días despois presentouse o proxecto someteuse a variación de impacto ambiental o proxecto industrial propiamente. Que aí é onde os veciños e as veciñas empezamos a coñecer en que consistía isto, porque a pesar de que escoitamos o run e os rumores fai un par de anos, pedimos a administración dun xeito e do outro e a propia empresa que viñeran a explicárnoslo e non viñeron. Entón, ata fai pouquiño ninguén da Xunta quixo atendernos ata o luns pasado entón, é dicir, si que houve un trato de privilexio de cara á industria, por exemplo, e non tiveron esa consideración cos veciños e as veciñas. Perdo o fío un pouco do que Non, comentabas, falaba pero un pouquiño de que non sei se realmente se están levando a cabo todos esos estudos que se deben levar en materia medioambiental, se ten unha relación tamén a Xunta cos sí. veciños. Quero imaginar que se fan esos estudos, o primeiro é comentarlle a xente que vive na contorna e informar de como se está levando a cabo ese proceso. Mira, nós, a xente que nos apoia, que controla dende o punto de vista técnico e tal, temos avaliado o proxecto, é dicir, houbo 23.000 alegacións. É o proxecto industrial galego que máis alegacións da historia se ten presentado. Isto, por un lado, amosa as carencias que se teñen detectado no proxecto, que se amosa como inocuo, ata o punto de decir que a auga que van a botar é mellor da que captan. Bueno, pois xa é complicado iso, pero o feito é que eles néganse a reutilizar a auga que van a expulsar. Bueno, sería algo máis barato ter uns tanques, almacenala e reutilizala medio entre aspas, eles recoñeceron que esa auga non poden reutilizala porque iso acabaría ocasionando problemas, porque acabaríanse acumulando sustancias, ións e non sei que máis cousas que os perxudicarían. Bueno, pois logo o medio tamén o vai perxudicar, é obvio. Pois iso en canto ao tema de augas, é dicir, en canto ao tema de augas, comentaba antes que se está incumplindo a Directiva Marco da Auga porque en vez de digamos que de aquí a 2027 teríamos que ter correxido o impacto, é dicir, a situación negativa do encorio de Porto de Mouros e non dá tempo nestes 3 anos a corrixilo, por tanto estamos incumplindo porque xa non se está facendo nada, non se están poñendo depuradoras para evitar que chegue contaminación, por exemplo, de polígonos industriais como o de Melide ou de outras zonas para evitar que se siga contaminando o encorio de Porto de Mouros e ademais imos poñer esta industria. E estamos a que caiga dun momento a outro a autorización da captación de augas. Por tanto, se a Xunta lle dá digamos, os permisos para a captación de augas a esta industria, pois quere dicir que non estará tendo en consideración aspectos que nós consideramos.
Por tanto, bueno, pues do que me preguntaba se está tendo en conta os estudos, informes, tal. Estamos detectando de distintas universidades, distintos organismos, pero a nivel medioambiental, a nivel turístico. Dice, hai organismos vencellados ao Camiño de Santiago que alertan do severo risco de deteriorar o Camiño de Santiago e ter un impacto negativo. Hai organismos como a Universidade de Santiago de Compostela e distintos expertos e científicos que están alertando do grave problema que se vai ocasionar, do impacto que se vai ocasionar estas especies a protexer e do impacto que vai a ter na contorna nun radio amplo con isto. E, ademais, hai expertos en saúde que alertan do severo risco por afeccións respiratorias principalmente, pero despois outras moitas que poden vir derivadas, e non o están tendo en conta. E, sin embargo, a nós están nos trasladando iso. E iso plasmouse en moitísimas das alegacións que se presentaron, pero que a día de hoxe siga habendo achegas de informes ao proceso de avaliación que solicitaremos acceso a eles para saber o contido, pero, lóxicamente, van na liña contraria ao que di o proxecto, o estudo de impacto ambiental da empresa. Entón, nós creemos que a administración non o está tendo en conta, pero que máis fainos pensar que non está en conta cando eles nun principio lánzanse e abrázanse nesta industria para darlles todas as facilidades e todo o trato e dicir que hai que montala aquí porque senón vais a montar noutro lado, e non están tendo en conta iso e despois son capaces de dicir, bueno, como dixo a Conselleira de Medio Ambiente, dicir, eu non coñezo o proxecto nin é a miña función. Digo, pues, a ver de quen é, dos teus técnicos polo menos, deixadios traballar tamén, pero dicir, non digas non é a miña función. Bueno, home, polo menos preocuparse e ter a deferencia de preocuparse de que din os veciños, que iso non tuveron a máis mínima preocupación. Entón, bueno, consideramos que sí, que tal. Agora mesmo, neste mesmo momento, por exemplo, sin saber cando ou se vai ter permiso ou cando poida estar en marcha esta industria, a empresa lanzou unha oferta de traballo e ten a única intención de condicionar as persoas. E son mentiras. Moitos dos postos de traballo que se poidan ofertar aí non van a compensar a perda de postos de traballo que se van a orixinar. Co deterioro da Ría da Arousa, por exemplo, que é unha fonte inmensa de postos de traballo que van a perigar pola contaminación e a perda de produtividade da ría, outra o Camiño de Santiago e outra os posibles proxectos gandeiros que poidan afianzarse na comarca e a perda dos que xa están que decidan pois abandonar porque a calidade de vida e a calidade dos seus produtos empeore. Entón, que fixo a Xunta ante isto, ante esta oferta fantasma e moi provocativa da industria? Pois a Xunta de Galiza facilita ás súas oficinas de emprego información sobre esta oferta de traballo, dándolle prioridade a esta e non a outras de outras industrias que teñen feito a mesma oferta de emprego e xa con presenza no país e con postos de traballo reais e non lle dá a mesma difusión que lle está dando esta. Pero é que ata o punto de que hai persoas desempregadas que están recibindo correos electrónicos das oficinas de emprego para que se dirixan á páxina dunha empresa privada a acceder a isto. Entón, bueno, xa non vou dicir nada das visitas que se están facendo polas casas de determinadas persoas con fillos en idade de estudiar ou en paro, ofrecéndolles postos de traballo ou mandalos a estudar a Madrid que xa che facilitaremos a vida e tal. Isto sonanos moito e sabemos de que vai e ao final é todo unha trampa e ao final é todo enganos e ao final é mentiras. E os postos de traballo serán para quen sexan, serán moitos menos dos que van a ofrecer e xa temos visto outro tipo de industrias que viñeron a este país e como son realmente. Eu creo que hai experiencia abondo para non nos deixar enganar.
Lembro esa canción da Son da Rúa que decía os seus fillos terán postos de traballo en Ence ou na Deputación de Ourense. Pois. Pero estou reflexionando un pouco, ahora quero centrarme a continuación nestes postos de traballo que prometen e toda esta fantasiosa semaná que parece que vai caer do ceo, pero eu que non son experto, quizáis mesmo sexa un deses analfabetos que esta empresa ven a rescatar, como din no seu último informe, pero reflexiono sobre a captación de auga. Estamos a punto de autorizar, está a Xunta a punto de autorizar a captación de auga dunha empresa que di que vai coller auga e que vai devolver ao seu punto de partida nunha situación incluso mellor da inicial, pero ao mesmo tempo di que esa auga non lle serve para pasar por un circuito industrial porque, imagino, pode causar problemas na maquinaria, nas diferentes tuberías. Isto ten que ser unha broma. Quero dicir, é que isto é tomar a xente directamente como analfabeta, porque tal e como nos está sinalando, tamén se está pondo arriba da mesa que isto pode ter consecuencias para a saúde da xente, e que non estamos falando só que xa sería algo moi grave da contorna, de animaliños, de plantas, que, sabemos que hai xente que lle pode importar máis ou menos, senón que estamos falando da saúde dos veciños. Estamos falando que dentro de 10, 15 ou 20 anos, cando estale esa bomba, cando se poidan ver casos nos que os veciños sexan afectados, obviamente sabemos que aí non vai aparecer ninguén ou dirán, non se podría saber. Isto é realmente grave. Mira, na comarca ou en Coro, salvo algunha actividade que fan da beira da golada acuática e a pesca que poida haber, que, a verdade está digamos, mudando por mor das especies invasoras que foron ocupando embalse. A verdade é que a xestión dos encoros xa cando viñeron provocaron un desastre e ali non foi menos, e desplazaron poboación e vales moi fértiles e ricos que hoxe podría ser outra cousa moi distinta. Pois ali non se está captando agora mesmo auga para uso, por exemplo, sí que se está para algún uso gandeiro no verán cando hai escaseza e tal, pero digamos que non hai captacións en Arzúa ou en Santís ou na Golada, non hai captacións para uso doméstico e das casas, porque ni siquiera do gando. Pero río abaixo, sí. É dicir, os concellos de río abaixo estímase que hai unha poboación de 140.000 persoas que están facendo uso do río e hai solicitudes novas de captación. E esa xente vai a beber a auga con esas sustancias que a fan incompatible para un proceso industrial. Semella que a maquinaria biolóxica do noso corpo é mellor que a maquinaria industrial e que non vai acusar ao cabo de... Isto como dos pelés, que non pasaba nada tampouco. Pero que ademais, isto todo é unha cadea. É dicir, na comarca temos unha invasión eólica brutal que entre os que xa viñeron fai 20 e tantos anos e entre os que hai autorizados agora e as ampliacións e os que están en fase de aprobación e os que están en proxecto para tal, pois temos unha agresión por aí. Pero que ademais, en Touro, que tamén verte ao río Ulla, temos unha intentona constante de introducir, de volver a reabrir unha mina super tóxica, contaminante, que deteriorou e así o acusaron en río abaixo. Entón, calquer cousa que fagamos con esta dimensión e con esta magnitude, claro que vai afectar a nosa saúde. E estamos falando de mover moitísimos millóns de litros de auga que ao final vai a pasar para o consumo das persoas, dos animais, e que vai afectar a todas as especies que viven aí. E iso vai ter un impacto. E se non o cuidamos, pois claro que imos acusar. Pero que incluso, ainda que non beberamos esa auga, é dicir, iso vai a ter impactos no medio que nos rodea e no ambiente. É dicir, falábamos, por exemplo, das emisións, as emisións eses 16 millóns de litros de auga que non volven ao río, probablemente volvan en forma de vapor de auga. É dicir, na zona non é como na costa, que os ventos disipan esas néboas e tal. É dicir, na zona, cando hai as néboas, o que vai pasar é, se produce un proceso de invasión térmica, é dicir, as néboas van a quedar
sobrevoando as nosas cabezas nunha especie de boina de contaminación e cando chegue un momento, plum, precipitan e precipitarán pois encima das persoas que estamos ali. Entón, e precipitarán pois se a presenza deses óxidos de xofre pois caen sobre nós, pois pode ser en forma de ácido, de choivas ácidas, ácido sulfúrico de choivas ácidas, e van a ter impacto sobre os nosos cultivos, co cal sí que van a impactar de alguna maneira sobre a nosa saúde. E ademais, é dicir, esta fábrica necesita unha única especie que é o eucalipto. E iso implica que, é dicir, esta fábrica non vai a ter o eucalipto nin de Portugal, que está prohibido plantar máis, nin da Mariña de Lugo, que xa van moitos para Navia e saen vía exportación nos portos cercanos, nin da faixa atlántica. Eses eucaliptos vanse a plantar no interior, nun radio de 60 kilómetros arredor da fábrica, ocupando espazos que actualmente non están invadidos polo eucalipto. Co cal, ademais de competir polas terras gandeiras, mermando aínda máis pobre superficie agraria que temos, que é a menor do Estado e a súa vez a menor de Europa, pois vai a cambiar a nosa contorna, vai a cambiar a nosa paisaxe e vai a mudar, digamos que a bioloxía e o medio ambiente. E iso é así. Cultivo único de eucalipto, minería a cero aberto totalmente contaminante, máis eólicos e agora unha macrocelulosa para completar o combo. Parece que o proxecto industrial tan maravilloso que promete a Xunta é explotar absolutamente o país e deixando un futuro pois, realmente aterrador para as xeracións que veñan despois. E todo isto faise coa promesa duns postos de traballo que se fixeron xa con fábricas como o Ence, que se fixeron en moitos outros casos, recordamos tamén esos multimillonarios mexicanos que tamén iban dar postos de traballo e que nunca chegan a cumplirse. Pero mesmo cando analiza os postos de traballo que se están a prometer con cifras, pois, bueno, como dicimos, moi discutidas, pero mesmo creendo que están a por encima da mesa, ve tamén as axudas públicas que se están pedindo, os números non cadran, e, dende logo, cadran moito menos nunha contorna, tal e como estás a dicir, no que un analiza que hai moita explotación agraria, moita explotación gandeira e que existe un tecido que é o que se nos está a recomendar durante décadas xa, dende organismos como a FAO, que é cunha conexión realmente co entorno, pequena explotación, agricultura ecolóxica, é toda unha contradición, mesmo darlle recursos que se supoñen de esa transición ecolóxica verde que tanto nos prometen de Europa, é absolutamente todo o contrario. O camiño que está levando a Xunta, non sei se isto tamén se explica, porque claro, a min isto, repito, volveme a soar o mesmo que sucedía con Ence, 200 postos de traballo, e as mariscadoras, eso non son traballos, parece que se un non leva un mono azul non existen traballos, non sei como afectaría eso a esos gandeiros, esos agricultores, pero tamén falamos de hospedaxes, do Camiño de Santiago, falamos dunha rede realmente viva, activa, que non precisa para nada este tipo de proxectos. É así, é dicir, indo aos postos de traballo, indo aos números, porque os números están no proxecto e é algo que non nos pode discutir ninguén, é dicir, se nos discute a industria os seus propios números, pois mal vamos. Dende a administración, que foron os primeiros abandeirados do proxecto e casi eran promotores eles, porque non se fartaban de encher a boca coa empresa que iba a vir maravillosa, houve xente que chegou a dicir que podían crearse 4.000 postos de traballo. Claro, nós rascábamos a cabeza cando víamos que Altri coas fábricas que ten, creo que eran 3 fábricas que ten en Portugal, non chegaba aos 700 postos de traballo, é dicir, Ence coas dimensións que ten os postos de traballo que ten e dicimos, se ven unha industria nova, entendemos que os procesos serán máis modernos e necesitarán aínda menos postos de traballo, aínda que non fora así, non nos cadra. Debullando, é dicir, co paso do tempo rebaixaron a cifra e a propia industria decía que habería 2.500 postos de traballo. Debullando, sacamos do proxecto, conseguimos sacar
que non habería máis de 500 postos de traballo directos. Entón, o resto son indirectos. Claro, de onde van a sacar os postos de traballo indirectos? Dos que xa existen. Neste momento non hai transportistas suficientes para... Non hai transportistas, non hai camioneiros suficientes. Entón, os camioneiros que lles vayan a eles van a sair do outro lado. Non nos crean camberanos de sitio, pero entón non están creando postos de traballo. A hostelería, o hospedaxe na comarca, os concellos que poden ter servizos de hospedaxe suficientes, como poden ser Arzúa, Melide, Agolada, Palas, están case ao 100%. É dicir, hai dificultades para conseguir vivenda habitual por mor da plena ocupación que hai neses concellos. En restauración igual, é dicir, non vai haber. En todo caso, poden nos prometer que se fan investimentos e se amplía a oferta deses servizos que poidamos recibir o que veña da industria. Que pasou noutros sitios? Que pasou cando pecha Alcoa? Que pasou cando pechou As Pontes? Que pasou nos sitios que apostaron todo a un único proxecto? Que ese proxecto, e ademais eles mesmos se definen como empresa industria de enclave, dicir, ben a extraer os recursos aquí e cando acabe, márchase. E o que vai a deixar vai a ser a miseria que xenere, vai a deixar a xente sin outra alternativa, porque se destruiu todo ese tecido que dicía entrelazado e que foi construíndose e levou moitos anos ir creando que non se deteriore. E entón o que deberíamos é esforzarnos porque iso non se deteriore por falta de relevo xeracional ou por perda da competitividade porque veñen outros modelos que nos expulsan. Bueno, pois deberíamos apoiar eses modelos. É dicir, temos na contorna en prácticamente todos os concellos lindeiros as tres comarcas. As tres comarcas teñen mercados de excedente agrario que funcionan moi ben. Potenciemos iso. Potenciemos o turismo rural, potenciemos a pequena industria con actividades que non son perxudiciais para o medio nin para as persoas. Iso non se está potenciando, estás apostando por outro modelo. E, además, seguimos a un modelo único dunha gran industria que absorba todos os recursos laborais e os recursos de axudas públicas e tal. Bueno, cando marche, non vai a deixar nada. E isto pode pasar, ao mellor en 20 ou 30 anos, moi facilmente. E entón, despois, que nos vai a quedar? Miseria. Bueno, haberá xente que pense a min dame para hoxe que xa mañá xa virá, que é esa incertidumbre, que ás veces somos moi egoístas e pensamos no hoxe e en nós solos e non nos que veñan. Bueno, pois tampouco van a ser tantos postos de traballo porque eles soamente recoñecen que virán eses 500. E ademais hai que pensen canta xente vencellada laboralmente a estes proxectos superindustriais se queda a vivir ao lado do proxecto. Canta xente vai querer vivir mirando pola fiestra e ver a fábrica. E, sobre todo, cando vai a pasar pola porta da entrada da industria, unha autovía que está a piques de rematarse, que vai a comunicar Lugo con Santiago e que dende a industria, tanto para un lado como para outro, en menos de media hora van a chegar. Quen vai a perder de vivir na cidade cos servizos que lle ofreza e poder ir ao traballo en pouquísimo tempo? Quen vai a quedarse nunha vila con unha presenza e unha ameaza tan grande como a poida ser Altri? Non. A nós que nos ven, a xente que nos ven vivir a nosa comarca, as familias que veñen a vivir e as persoas que retornan da emigración pola miseria de tempos pasados, veñen a xubilarse, veñen a vivir tranquilamente na comarca precisamente pola calidade de vida que temos ali. Entón, pois iso todo, se non queremos destruílo, non podemos consentir que veña Altri. E además ímolo conseguir. De feito, falas desos 20, 30 anos sendo xenerosos, sendo optimistas, porque sabemos que a política da Unión Europea está encamiñada totalmente nun sentido oposto ao que se está a desenvolver estes proxectos como Altri, realmente pendurarían dun fío
e non existe ningún tipo de garantía de que esas axudas públicas van a ser as últimas. Xa sabemos tamén como funcionan estas multinacionais, que no momento que teñan algún problema ou algunha dúbida ou teñan que facer algún investimento, van volver a chamar aos petos das arcas públicas, que estarán baleiras precisamente por apostar por estos termos. Ti falabas de que se vai parar Altri, estás convencido, véseche na mirada de que esta é unha loita que se vai levar ata o final. Non sei se estás a sentir que o país tamén ten ese convencemento, tamén está loitando e tamén está disposto de levar ata o fin esta loita contra Altri. Mira, Altri non vai vir porque, primeiro, porque imos parar, porque temos moita forza, e porque, ademais, hai tantas incidencias no proxecto que presentan que legalmente non entenderíamos que unha administración que non estea prevaricando lle dea isto para diante. O propio presidente do Tribunal Superior de Galicia recoñecía que, dada a mobilización e a multitude de alegacións que houve este proxecto, é moi posible que o proxecto se paralice xudicialmente. Co cal, eu, no caso de ser accionista de Altri ou de ser directivo, preocuparíame moitísimo que un dos meus proxectos no que vou gastar recursos vai quedar paralizado e vou a tardar en abrir, se é que non me botan atrás, o meu proxecto. Co cal, os anos que pasen sin podelo poñer en marcha son anos de perda. A min preocuparíame, no caso da administración, dar autorizacións a unha industria que finalmente me vai a paralizar a xustiza, porque as compensacións económicas que pode ter que asumir a administración van a ser brutais, ímolas pagar todos, pero hai uns responsables políticos que van a ter que tomar, que van a ter que responder diso. A nivel europeo, consideramos que non se cumplen os requisitos nin medioambientais nin dos condicionantes aos cales se optan estas axudas. Entón, imos intentar que non opten estes fondos. A propia empresa, como che dicía antes, que se tomou o seu tempo cando non sabía se tiña recursos para saber se iba a implantarse aquí ou non, bueno, pois dicía que sin estes fondos non podería vir. O outro día recoñecernos, e nos medios a propia conselleira de Industria recoñeceu, a pesar das palabras do presidente da Xunta, que a Xunta non ten fondos, non hai fondos, nin vai haber fondos para Altri. A nós sorprendíanos moito que puderan poñerse os fondos que necesita Altri por parte da Xunta, porque a ver de onde os sacaban. Pero, en principio, comentaronnos, outra cousa é que digan a verdade, que non vai haber fondos para Altri. Dende o Ministerio, estámoslles mandando mensaxes e documentación e información, é certo que non nos recibiron, de que Altri non cumple os requisitos para recibir, para optar estas axudas, aparte de toda a problemática medioambiental que ocasione. Entón, bueno, sorprenderíanos moito tamén que dende o Ministerio cederan as presións deste lobby que se chama Acento e que está promovido e guiado polo exministro Pepe Blanco, fillo de Palas de Rei, Dios mío, un fillo da Ulloa, demolendo e destruindo a Ulloa. Bueno, pois tamén criticamos e advertimos de que non vayan por ese camiño, porque isto vai a caer. Sería un problemón que en Europa lles dixeran que estes fondos non poden ir adiante. Pero que, ademais, hai unha masa importante de xente que se opón a este proxecto, moi importante, e é un dos motivos polos que consideramos que Altri non vai vir, é porque, se son de palabra, e o propio CEO de Altri dixo que non virían a donde non nos queremos. 20.000 persoas na Ulloa na manifestación do 26 de maio. 20.000 persoas dicíndolle que non o queremos. 30 de xuño, 30.000 persoas en Santiago de Compostela rodeando a Xunta. E non era a mobilización grande, aínda estará por vir. Está todo o país mobilizado, é dicir, agora mesmo estamos aquí, nunha esquina do país, noutras ocasións estamos en Ourense, noutras temos estado en Ribadeo, no sur de Pontevedra, en Vigo, estamos por todo o país, estamos facendo chegar, e é interesantísimo que a xente difunda. Estamos facendo un montón de actividades, pero de todo tipo, lúdico, festivo, cultural, de promoción e de exposición dos produtos das comarcas afectadas, para que a xente coñeza o que hai ali.
e para que a xente valore se quere Altri ou non. E hai un inmenso apoio que di Altri non. Entón, por ese motivo eu digo que Altri non vai vir. E aparte, estamos tamén preparándonos para ter que acudir, en caso de que esta administración non atenda a todos os indicios de que o proxecto non cumple, pois para chegar a donde faga falta e se hai que loitalo xudicialmente, pois tumbalo xudicialmente. Falas de movilizacións que están por vir, de poder abrir mesmos camiños judiciais, polo que vexo, estades organizados, estades listos para dar este combate. Non sei se nos queres adiantar algunha data, algún acto no que se poda... A ver, actos temos neste momento que é máis de vacacións, non hai ningún gran acto, non hai unha convocatoria agora mesmo, estamos á expectativa do que poida pasar con esa concesión de augas de augas de Galicia, que en canto saia e depende no sentido no que sexa, sí que pode desencadear algún tipo de resposta masiva, pero aí temos que velo. O que si estamos facendo, porque a xente está en modo vacacións, con outras dinámicas, máis festa e tal, nas comarcas nunca se deixou de facer actividade. Entón, así é que, por exemplo, para finais deste mes, pois hai un acto pois de mostra e digamos unha especie de mercado de produtos labregos na Golada. Houbo tamén fai uns poucos días na Golada unha pequena foliada festiva para animar a xente e ao mesmo tempo pois, a carón de encoro para un poquinho poñer en valor o entorno no que estamos. En Melide, por exemplo, están continuadamente poñendo mesas informativas e facendo actos informativos nos mercados. Nos concellos da Ulloa pois estánse facendo actos deste tipo, algún acto na Golada vaise facer tamén un pequeno acto festivo en breve. Os venres deste mes vanse facer proxeccións de determinados filmes con esta temática de o acaparamento das terras e como influe nas poboacións e tal, e proxectarase en distintas granxas da comarca, é dicir, haberá en Palas de Rei, en Taboada, agora mesmo se teño que pensar, sáleme, pero sí, en distintas tal, é dicir, calquera persoa que queira ver a actividade e os actos que hai nas redes sociais da plataforma poden consultala, porque ademais digamos que cada grupo vivo, digamos que é como están organizadas así a nivel máis local, pois teñen as súas dinámicas propias e así colectivamente arropámonos uns aos outros e axudamos, pero xurden simultaneamente en moitos. E agora mesmo que estamos de festa en festa e parroquia en parroquia, pois é fácil que xurda tamén unha pequena verbena ou un pequeno acto cultural en múltiples sitios. E isto demostra tamén que non somos nin tan deprimidos, nin tan pobres, nin hai tanta escaseza na comarca. É dicir, somos culturalmente moi ricos, é dicir, económicamente estamos moi ben equilibrados, non temos o nivel de paro que hai no resto do país, co cal podemos dicir que está ben. É dicir, bueno, pois iso, un poquinho para amosar e para manter o ánimo na xente tamén e coñecernos, poñernos cara uns aos outros moitas veces e, bueno, como adeitamos ver nestas conversas, hai pobo, a veces o que non hai é goberno. Non sei se temos algunha pregunta por a canle de YouTube, entre os convidados que temos hoxe aquí, pois senón, pois agradecerlle a Xulio a súa presencia, que nos explicara tamén esta problemática. Esperamos a próxima vez que falemos contigo poder decir que finalmente Altri non veu a donde non é convidada e non é querida. Eso está moi claro e se está a demostrar en cada acto e por cada esquina do país. Obrigado. Pois vai reservando unha cita porque vai a pasar iso e virei aquí a decir Altri non ven porque non a deixamos. Estamos seguros disso. Obrigado.